Bos días a todos, benvidos a esta presentación deste espazo BTT que vamos a ter aquí no Bolo a partir de agora, que é o único espacio BTT que vai haber na comarca a día de hoxe. Quero darlle as gracias tanto a Víctor de Xanzá como a Guti de Xerpa por o moito que nos axudaron nesta creación destas varias rutas que agora eles van a continuar falando delas. Moi ben, pois moitas gracias, alcalde, gracias, Víctor, pola túa colaboración e hoxe vimos presentar este espazo BTT que, como xa podedes ver, ten unha imaxe vinculada un pouco ao Concello e, basicamente, chamamos de espazo porque é un conxunto de 4 rutas que vai promover o ocio, o cicloturismo no entorno do Concello. En total son 4 rutas que suman case 115 kilómetros e que é unha oportunidade para toda a xente que visita o Concello, que practica o deporte, incluso para a poboación local, pois é unha oportunidade para practicar o cicloturismo. E despois, pois nada, un pouco, agora Víctor vai explicar a parte técnica, xa que se buscou a facilidade para o consumo das rutas, hai un mesmo punto de inicio que o que no núcleo do Bolo, hai diferentes rutas para que os usuarios podan compartilas, amplialas, como xa podedes ver, pois colle prácticamente todo o territorio, pasa por recursos moi interesantes, como vai explicar Víctor, e imos ver un pouco unha ruta por ruta. Vale, gracias Guti, gracias Miguel. Como dice Guti, hemos diseñado 4 rutas. A primeira chama a ruta de Paradela, porque pasa por de Paradela, ruta Buxán, ruta das Ermidas e unha ruta ao redor do Bolo. Vale. A ruta Paradela é a máis larga, ten 43 km, ten un desnivel positivo de 1500 metros. Hemos leído todas. Sabe, como dice Guti, sale todas do Bolo, e esta vai en dirección a Outras de Pregos, Lentellais, pasa pola viña de Bancais, pola zona de Viña de Bancais e Socalcos, que hai na zona de Chandoiro, vai a Santa Cruz, Valbuxán, Chao do Castro, Celeiros, Valdanta, súa Paradela e acaba en Fornós que acaba tamén do Bolo. Esta é a máis difícil de todas, polo desnivel e pola distancia que ten. Bueno, iso, podes facer bici eléctrica, todas estas rutas podes facer bici eléctrica. Esta é máis recomendable facela en eléctrica porque é a máis larga, e todas o terreno polo que pasan son camiños de asfalto e moita pista. Vale, a segunda ruta é a ruta, chamamos ruta de Buxán. Esta tamén sale do Bolo, vai a Santa Cruz, Vilaseco, pasa por Mirador do Castelo, vai a Polo do Bau e desde aí unha subida bastante pronunciada vai a Buxán. Vamos ao Covelo, cruzamos a carreteira, e Chao do Castro, Valdanta, Xava, Chao das Lonas e acabo de do Bolo. Esta ruta ten 39 km e o nivel positivo son 1200 metros. Vale, igual que a anterior, podemos calificar como difícil. Dificultad por o tema da distancia e por o tema do desnivel. Vale, a terceira ruta, esta é a ruta que ten máis asfalto. Son 25 km, vai hasta as Ermidas, son 25 km. Esta é dificultad por llevar fácil, porque o 80% da ruta é por asfalto. A importancia desta ruta é que vai a estas Ermidas. Vai a estas Ermidas, e vai a Chandoiro, pasa por Mirador de Chandoiro, e tamén pola viña que faltaba de Socalcos. A última ruta é unha ruta familiar de 8 km que é unha volta alrededor do Bolo. Vale, son 8 km bueno, é unha ruta apta para todo o mundo. Bueno, este proxecto tamén é importante destacar que apostamos pola tecnoloxía, entón a forma de que a xente vai poder obter información é que na página web de turismo do Concello a xente vai poder ter información para descargar e para poder planificar as súas rutas, e despois, como por un tema de sostenibilidade, impacto ambiental e o futuro mantemento, pois non se apostou por sinalizar as rutas, que realmente ten un costo moi alto, e hoxe en día a brecha tecnolóxica é moi pequena e hai diferentes plataformas de seguimento para poder utilizar este tipo de rutas de forma no ocio. Igual que utilizamos o GPS do móvil para chegar a unha dirección, pois hoxe en día o proxecto de Espazo BTT o Bolo, digamos que utilizou dúas ferramentas a nivel internacional, dúas plataformas de seguimento como é Wikiloc e Komoot,
Por tanto, se crearon perfis específicos de cada unha das plataformas. Bueno, pois temos o perfil de Komoot, que é unha plataforma alemana tanto de seguimento como de planificación de rutas, onde o usuario temos creado un perfil do espazo BTT Obolo, o usuario pode utilizar ver información das rutas, a descripción, as fotografías, e pode con 4 clics dunha maneira moi sinxela lexir a ruta e o móvil o utiliza de elemento de seguimento. Inclusive esta ferramenta ten un sistema de voz que te dá apoio. E Wikiloc é unha ferramenta moi utilizada sobre todo no noso país, que é un proxecto nacional, pois tamén creamos un perfil de espazo BTT Obolo para que os usuarios podan utilizar as rutas. O único que ten que facer o usuario é descargar a ferramenta, a aplicación no móvil e poder disfrutarlo. Por tanto, tamén son rutas que os usuarios van poder compartir nas súas redes sociais, van poder deixar algún comentario, inclusive se encontran alguna cousa que tenemos que ter en conta, e, por tanto, é unha aposta clara pola tecnoloxía e por facilitar os usuarios cada vez máis, o falábamos antes, Víctor e eu, cada vez máis quere buscar sitios onde haxa rutas que lle aseguren un deseño feito por profesionais, que non lle vai complicar a vida e que vai a disfrutar todo o territorio, e, por tanto, hai que seguir o telemóvel, non? Por tanto, creemos que é unha solución clara, é unha solución sinxela e de futuro, non? Vincularse ás tecnoloxías. Por tanto, é un pouco esa idea do proxecto de hoxe. Aquí tedes algunhas fotos dos lugares polos que pasan as rutas, que realmente, como comentou Víctor, son moi completas. Por a nosa parte, nada máis, nos próximos días habilitarase a información na página web do Concello e os perfis de Wikiloc e de Komoot, do espazo BTT Obolo, xa están disponibles para que os podades difundir. Quería añadir algo máis que morlle dar gracias tamén a subvención, porque isto todo foi gracias tamén a unha subvención do Miteco, a que fixo posible que poderamos levar isto a cabo. E o bonito deste proxecto é que, inda que todas teñan que salgan daqui do Bolo, vais a recorrer prácticamente a totalidade dos núcleos do Bolo, que é unha das cousas que máis me gusta, non só facer as cousas no Bolo, non só facer as cousas nas ermitas, senón que o que queremos é que todos os pueblos do Ayuntamiento podan de vez en cando ser partícipes deste tipo de actividades. Outra cousa, decir que o día 20 de xuño vamos a facer unha ruta unha presentación do espazo BTT facendo unha ruta máis cortiña que vai alrededor do Bolo. Xa vos iremos informando da hora de saída e o sitio de saída e, bueno, de todas o que vai ser a ruta, vale?